Bueno, ben, bo día, grazas a todos e a todas por virdes, perdoade estes problemas de última hora tamén na convocatoria. Bueno, eu son Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, acompáñanos aquí nesta mesa redonda Andrés Bellas, da Asociación de Actores e Actrices da Dobraxe de Galiza, Lidia Veiga, actriz moi coñecida tamén na actualidade pola serie A Lei de Santos, Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, e Ignacio Vilar, director de cine, tamén con unha referencia no cinema galego actual, no cinema heroico galego, que temos falado algunha vez, e mesmo foi ese o título do manifesto promovido por Ignacio e pola propia Mesa pola Normalización Lingüística. Ten filmes como Sicixia, Asmorga, e tamén hoxe nos vai falar de Aura 1964, porque tamén garda relación en moitos aspectos co que imos tratar hoxe. Ben, o tema desta mesa redonda é a necesidade da lingua galega no audiovisual e concretamente no momento onde se vai debater, ou se está comezando a debater, xa é un tema da actualidade, aínda que será máis nas próximas semanas, nos próximos meses, a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual. É unha lei que ven recoller, vai ser unha transposición dunha directiva europea que precisamente se fai para recoller na legislación de cada Estado a pluralidade cultural que existe en Europa e a pluralidade lingüística que existe en Europa dentro destas legislacións audiovisuais, como maneira tamén de evitar que a produción audiovisual sexa un monopolio norteamericano e, precisamente, que no que se visualice, cando menos en Europa, recolla ese pluralismo. Neste sentido, a lei fala xa falaba con anterioridade, mas agora establece unhas novas cotas en relación á lexendaxe, aos subtítulos, ás audiodescripcións, aínda non contempla, mas nós creemos que sexa así, en relación á dobraxe, porque isto é algo que está garantido perfectamente pro español, incluso en varias versións de español, e outro tema que é moi importante para a propia existencia das producións audiovisuais, tanto as produtoras independentes como de calquera produción feita no propio país, que é o que chaman financiamento anticipado. Isto consistirá en que se vai obrigar as principais compañías de distribución audiovisual, fundamentalmente aquelas de contidos por streaming, a financiar cunha parte os seus ingresos producións feitas no Estado español. Aquí hai unha cuestión que nos afecta a nós tamén directamente, é que a lei, tal e como está agora mesmo no anteproxecto, fixa estes contidos mínimos sempre pro español. E, en todo caso, deixa como unha opción que non é preceptiva, como se é o español, as producións noutras linguas cooficiais, o caso do galego, do vasco e do catalán. Nós, desde a Mesa pola Normalización Lingüística, levamos xa moito tempo existindo na necesidade que temos como país en que exista o audiovisual galego. Ningún país do mundo se pode proxectar, nunca mellor dito, cara fora, non se pode dar a coñecer cara fora no mundo de hoxe se non conta cun sector audiovisual potente. E mesmo non se coñecerá nunca a si mesmo no que ten que contarse tamén sobre a súa propia historia, se non conta tamén cun audiovisual potente que sexa coñecido no propio país. Para isto é indiscutible que fai falta un financiamento digno e igualdade de condicións das que se establecen para o audiovisual noutras linguas. Dicía que levábamos tempo porque xa hai 4 anos publicábamos, como dicía antes, o manifesto polo cinema heroico galego, que chamábamos así, xunto con outras entidades do sector audiovisual, promovido moito por Ignacio Vilar. Sacamos tamén diferentes informes sobre a situación do galego no ámbito infantil e juvenil, nomeadamente. Concretamente, nos estudamos a presenza do galego nas televisións e dábanos que de luns a venres a presenza do galego era do 4,7% do total da programación infantil e juvenil e baixaba ao 2,6% na fin de semana. Isto é motivado, evidentemente, porque só hai unha canle na actualidade que emita en galego contidos infantis e juvenis, mas, claro, é unha canle
dentro dun océano onde existen moitas máis canles e moita máis posibilidade de visualización. E máis na actualidade, onde os contidos por streaming son cada vez máis demandados e cada vez teñen moitos máis contidos. Isto mudou tanto que no ano 86, cando nace a Compañía de Radio e Televisión de Galiza, o galego tiña 1/3 do total das emisións de televisión. Hoxe, se contamos, se ximos só o que se ve por streaming, é un de cada 1000 títulos. É unha milésima parte, aproximadamente son 26 títulos que na actualidade, dun total de 26.000 que hai no conxunto dos catálogos, na suma dos catálogos de HBO, Netflix, Filmin, etc. Hai plataformas que non teñen ningún título en galego. Hai outras como Filmin que teñen, que concentran case todos, e logo non hai ningún subtitulado galego, non existe esa posibilidade na actualidade, e non hai ningún dobrado galego. Nós podemos ver hoxe, se tedes o folleto que se repartiu por aí agora coas reivindicacións desta campaña, veredes xusto na portada, aí collese directamente do que dun filme o azar de Netflix. Aí vemos linguas como o finés, vemos linguas como o estonio, evidentemente o español, chinés, etc. Vemos linguas que son menos faladas co galego, mas que non teñen posibilidade de verse nin subtituladas, nin dobradas a galego. Isto limítanos moito a hora de usar o galego no noso propio domicilio, se non contamos con galego no audiovisual, algo que é moi consumido. Non temos posibilidade de uso do galego nese ámbito en ninguna das versións, nin original, nin dobrada, nin subtitulada, e, sobre todo, no que ten que ver coa versión original en galego, non hai moitas posibilidades, ou se limitan, restringen, se a nova lei non o modifica, esas posibilidades de que Galiza tamén se proxecte cara ao mundo, como comentaba antes. Tanto é así que hoxe, tiñamos coñecemento estes días, a plataforma de televisión española emite un filme tan recoñecido como O que arde, mais só en versión dobrada ao español. Ni sequera na canle pública estatal, que financiamos todos e todas tamén, temos posibilidade de acceso a un filme que foi originalmente galego, rodado en galego, na nosa lingua. É un dereito que só se recoñece, parece que, por falantes, neste caso, de español. Mas non, ni sequera nos, cando, por certo, a Televisión Española, no seu mandato marco, tamén contempla o recoñecemento da prioridade lingüística e tamén ten obrigas respecto á lingua galega. Os contidos de Televisión Española, xa calquera que entre na súa plataforma en RTV Play, ve como están completamente ausentes, e mesmo hoxe, a día de hoxe, só emite 39 minutos, un total de 120 horas, no resto de canles que ten, en Teledeporte, a canle 24 horas, a primeira, a segunda, etc. Desas 120 horas diarias, só 39 minutos está en galego. É moito menos do que emitía, poñemos por caso, hai 20 anos no propio país. Antes, incluso na segunda canle, tiñan unha parte de produción propia que emitían nun espazo determinado, e hoxe é moito menos. Podemos dicir, por tanto, que se a mediados dos 80 había 1/3 de galego e hoxe hai unha milésima parte de galego, pois esta é a situación. E unha situación que nos complica, que nos dificulta moito a nosa propia existencia como pobo. Se non contamos con o audiovisual, é moi difícil, cando menos, manter viva unha lingua. Ás veces tamén, ademais do cinema heroico galego, tamén podemos falar da lingua galega heroica, porque resiste, a pesar de moitas dificultades que hai, en moitísimos ámbitos. Non queremos que o audiovisual sexa un deles, nos queremos que agora, con esta nova reforma da Lei Xeral de Comunicación Audiovisual, hai unha posibilidade de mudar isto, e nese sentido na Mesa traballamos xa desde hai, ademais estes manifestos e de outras actividades que fomos facendo, concretamente na iniciativa Xabarín. Inicialmente naceu para mellorar a programación infantil e juvenil na televisión galega, engadimos outra serie de puntos que convertemos nunha iniciativa popular, entre eles fomos pioneiros como galegos e galegas niso, que foi a inclusión neses puntos a levar ao Parlamento
dunha mención explícita á Lei Xeral de Comunicación Audiovisual, cando ainda en ningún sitio do Estado estaba falando do tema, e falábamos de igualar a presenza do galego en todas as porcentaxes, na lexendaxe, na dobraxe, nas audioscripcións e tamén dun financiamento xusto e equitativo para as producións en galego. Isto foi acollido por todas as forzas políticas do Parlamento galego, foi aprobado finalmente por unanimidade do Parlamento o día 12 de maio, e isto deu-nos un pulo tamén para continuar e comezar despois o que chamamos Iniciativa Xabarín 2.0, que sería concentrada naqueles aspectos que non dependían exclusivamente do que se fixese tanto no Parlamento como na propia Xunta de Galiza. E nese sentido nos estamos tentando presionar con toda a capacidade que temos, que é limitada porque somos unha asociación que depende fundamentalmente dos seus socios e socias, da súa propia actividade, e que podemos chegar ata onde podemos chegar como asociación. Nos tentamos, ainda así, especialmente mobilizar a todos os sectores que poden estar interesados, que evidentemente é o conxunto da sociedade galega, máis especificamente aquelas persoas que teñen interese de tipo profesional, en xeral como consumidores e consumidoras, mas tamén interese profesional en que haxa un recoñecemento real para a lingua galega en toda a legislación. E, ademais, tamén tentamos coordinarnos con outras entidades de outras linguas do Estado para que este recoñecemento se produza. Nos, por nosa parte, agradecer a todas as persoas que están aquí na mesa e que acudixen hoxe, agradecer que haxa esforzo colectivo de todos os sectores implicados en que isto se modifique, e temos confianza en que evidentemente se produzan esas modificacións. Agora está saindo na prensa as negociacións ou posibles negociacións entre algúns partidos do Congreso Español. É importante saber que nós aquí en Galiza comezamos antes, que aquí hai unanimidade parlamentar e que nós o que queremos é que esa unanimidade ten que traspasar as portas do Parlamento Galego e chegar tamén ao Congreso dos Diputados. Se isto se produce, tamén pensamos que somos imparáveis e que efectivamente o galego vai ter o recoñecemento que merece e que lle corresponde e que temos que ter tamén por dignidade colectiva. Non sabemos o que vai pasar, mas a nosa parte todo esforzo con estas charlas, con outras actividades que faremos, que podedes seguir en a mesa.gal e incluso asignar aí un manifesto de apoio a esta campaña, pois este esforzo ímolo realizar. Xa sen máis, cedo a palabra a Ignacio Vilar, que penso que, como coñecedor do sector, persoa tamén implicada na defensa do galego e que padece moitas veces estes problemas de diferenza de tratamento só por facer as cousas en galego, pois seguramente entra en detalles moito máis profundos. Hola. Vale, bo día, gracias por asistir a esta charla que é interesante, sobre todo para vos que dentro de, non sei, 3-4 anos vades ter que buscar traballo, como todo o mundo, non? Eu vou explicar moi claro que significa conseguir unha lei que obrigue as plataformas a producir en galego. Producir ou dobrar son dúas cousas diferentes. Dobrar, sabedes, normalmente o que fan é coller películas norteamericanas, sobre todo, e doblalas. Doblalas ao castelán, doblalas ao galego. Nas plataformas neste momento non hai ninguna, moi poucas películas dobladas en galego. O dobraxe significa que está moi ben, porque de alguma forma estamos potenciando o noso idioma, o galego. Tamén está potenciando a posibilidade de traballo que se falará de dobladores e de estudios de dobraxe en Galicia. Pero o importante, que a dobraxe é importante, é a produción. Que significa producir? Producir significa que nós temos un proxecto quere dicir, trouxe un exemplo, Mira, sabedes, eu levo como 7 longametraxes. Unha longametraxe parte dunha idea, e desa idea se desenvolve pois un tratamento de 30 páxinas sin diálogo, e dese tratamento sale un guión. Entón, por primeira vez na historia,
Nos acabamos de publicar, Galaxia, un guión de cine, antes de facer a película. É a primeira vez que pasa na historia, Si podedes, nós estivemos investigando e non encontramos ningún caso no mundo, Por que facemos isto? Por que damos este paso que non se fai nunca, que non se fixo nunca? Ben, nós temos un proxecto. Vamos explicar o fundamental que as plataformas, por lei, estén obligadas a comprar, por exemplo, cine rodado en galego. O sea, nós temos este guión. Este guión o presentamos as axudas de Media Creative Europa. Hai unhas axudas en Europa que están axudando a cinematografía europea. Nos presentamos este proxecto. Compitimos fai 3 anos, eran 28 estados en ese momento en Europa. Estaba Reino Unido, ahora somos 27. De 309 proxectos apoyaron 75. E un deles foi Aura, o primer proxecto galego que apoia Media Europa, que leva como 30 anos. Hai moitos países do Estado europeo que non recibiron nunca estas axudas, porque son axudas moi complicadas e difíciles de acadar. Entón, que significa esa axuda? Pois mira, nos dieron 50.000 euros, e con esos 50.000 euros desenvolvemos o proxecto. O sea, fixemos 3 versións do guión, traballando con analistas, despois presuposto, que facer un presuposto dunha película leva moito tempo, porque require, moito traballo pedir presuposto de actores, de cámara, de postproducción, etc. Entón, temos o proxecto. E agora, este proxecto o custo para realizar esta película, unha película de época, 1964, unha película de época en Galicia. Eu fago cine galego, sempre fago cine galego, rodado en galego, que para min, penso, o único cine galego é aquel que se roda en galego. Hai moitas películas que veñen a rodar aquí. Eu vou a poñervos un exemplo. En 1994 veu a Roman Polanski con unha película, podedes mirar despois en internet, que se chama La muerte y la doncella. La muerte y la doncella é unha novela de un novelista chileno que iban a rodar en Chile, pero en ese momento estaba Pinochet, o dictador Pinochet, e non puderon rodar en Chile. Entón, decidiron buscar por todo o mundo onde podían atopar unha localización parecida aos cantís de Chile. E atoparon en Valdoviño, aquí, en Galicia. E viñeron a rodar. Toda a película de exteriores, o 100% exteriores desa película se rodou en Galicia, pero está rodada en inglés, a protagonista inglesa. Entón, esa película non é galega, esa película é inglesa, porque ademais era coproducida co Reino Unido e Francia. É unha película inglesa, rodada en Galicia, o 100% de exteriores. Hai moitas outras producións que veñen a rodar, viñeron de Dinamarca, rodaron en danés. Son películas que se rodan en Galicia, pero non son do cine galego. Hai outras películas que veñen a rodar en castelán, non é cine galego, é cine español, que está moi ben, me encanta o cine español. Pero eu penso que temos que definir as cousas como son. Que significa eso? Que significa rodar en galego? Ben, rodar en galego significa que vai a posibilitar que vos, dentro de 3 anos, tedes moito traballo se nos rodamos en galego, porque vai rodarse aquí. Os actores, actrices van a ser galegos, o equipo técnico vai a ser galego. Aparte de eso, vamos a contar historias nosas. Vamos a vender as nosas paisaxes, vamos a vender a nosa gastronomía, as nosas historias, a nosa forma de entender o mundo, nin mellor nin peor, pero que tamén penso que é unha responsabilidade nosa. Así como recibimos películas maravillosas de outros países, nós tamén temos que aportar riqueza a todo que en outros países podan disfrutar con nosas historias. E iso é fundamental. A clave é rodar en galego para crear riqueza en Galicia. E iso, ahora volvemos ao exemplo este.
Nós, neste momento, temos 4 posibilidades, o sea, para financiar un cine europeo, e non só galego, cine español, cine galego, cine italiano, necesítanse 4 patas. Nos, as 4 patas que temos é, por unha autonomía, temos Televisión de Galicia e temos a GADIC, o sea, axuda pública e venta de dereitos. As ventas de dereitos non son axudas públicas, O sea, eu, a Televisión de Galicia ou a Televisión Española, vendolle o proxecto e eles compran, por exemplo, vou a poñermos un exemplo, A Esmorga. A Esmorga é unha película que o presuposto foi 1.600.000 euros. Entón, Televisión de Galicia nos comprou os dereitos por tantos pases, Televisión Española comprou os dereitos por 7 pases, levan 2, e despois a GADIC nos dio unha axuda importante e o ICA, o Instituto de Cinematografía, deu outra axuda. Con esas 4 patas logramos financiar a Esmorga. Despois hai axudas importantes que son os concellos, donde rodas, diputacións, que xo se che sirven, para completar o presuposto, podíamos dicir, pero a clave son esas 4 patas. Entón, neste momento só temos 4 patas para financiar o noso cine. Si agora, por lei, o goberno do Estado logra impoñerlle as plataformas que compren cine en producción, aí se nos abren moitas máis posibilidades. Netflix, HBO, Amazon Prime, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, temos moitas máis posibilidades de consolidar a nosa industria, de dar postos de traballo, de crear riquezas en Galicia. E esa é a clave. E para iso, creo que debemos cada un ser conscientes e intentar conseguir eso que é fundamental. Si queredes traballar nesto, que vos digo que é unha maravilla facer cine, O sea, a pesar das dificultades de financialo. Díceme 2 minutos e eu xa rematei. Sí. Ben, a continuación falará Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, o que tamén lle aproveitamos para pedirlle que a propia Xunta atenda esta reclamación do Parlamento Galego e que lle facemos tamén desde aquí pola importancia estratégica que ten o audiovisual. Isto da importancia estratégica, o que é un sector estratégico, xa non é o que digamos nós, senón que o di a propia lei do audiovisual de Galiza. Entón, que isto da estrategia se convirta en realidade. Cedo a palabra a Valentín. Moitas grazas, Marcos, pola cesión da palabra e por convidarme tamén hoxe a estar aquí nesta mesa xunto a outras persoas que teñen moito que dicir, Lidia, Andrés, Ignacio, e que como primeira parte da miña intervención, que ten que ser a forza moi breve, dicirvos que na Xunta de Galicia estamos convencidos da importancia non só de que esta lei contemple uns cupos mínimos para dotar de contidos en lingua galega, pois películas, documentais, tanto sexa por medio da produción propia dentro do galego, como acaba de dicir Ignacio, que é a situación, digamos, que ideal, porque efectivamente o que fai é promover a industria audiovisual, que xa en Galicia leva nos últimos anos, como sabedes, pois andado moitísimo, non? E temos, por fortuna, grandes producións produtos audiovisuais que están impactando xa non en Galicia ou en España, senón no mundo inteiro, non? Exemplos que podemos poñer de hai pouco, como pode ser pois as Morgas de Ignacio Vilar ou, pois non sei, o Que Arde ou Cuñados, esta comedia que está tendo agora tanto éxito. Quer dizer, hai mostras de que somos quen de facer cine en galego e de facer producións en galego que logo, evidentemente, dian a volta ao mundo noutras linguas. Non? No sentido inverso tamén, é dicir, é certo o que di Ignacio, que partimos da situación ideal que é a produción en galego e a produción en Galicia. Pero tamén é certo que a lei o que ten que contemplar é contidos en lingua galega. Isto quere decir que van poder dotar de series e de películas de televisión
as grandes plataformas produtos non feitos en Galicia. O camiño cara onde temos que ir é que estean dobrados ao galego, teñan subtítulos en galego. Hai moitas modalidades que se están debatindo neste momento, como decía Marcos tamén, no Congreso dos Deputados. Hai que ter claro que este é unha lei estatal que ven forzada por unha directiva europea. É a Unión Europea quen, digamos, que cambia as normas de xogo na produción audiovisual, fundamentalmente pola chegada das grandes plataformas. As grandes plataformas revolucionaron todo o mercado do audiovisual. Bueno, revolucionaron a nosa forma de ver cine, de ver televisión, de ver todo, non? E vos sabédelo, da chegada da HBO, de Netflix, todas estas. Nos contidos infantís, que antes tamén se facía alusión aquí, pois outro tanto ou máis aínda. Nos contidos infantís, por dende que chega a televisión á carta ou dende que chegan plataformas como Disney Channel ou como Clan, por exemplo, pois os contidos infantís da televisión de Galicia que non foron a menos, ao contrario, reforzáronse, foron a máis, pero porcentualmente rebaixaron moitísimo, porque cando, non sei, pois cando se emitía o Xabarín Club, por poñer un exemplo, pois a televisión de Galicia tiña máis ou menos, así grosso modo, imaginadvos, un tercio do espectro televisivo que había que existía en Galicia, e agora ten moitísimo menos, porque as plataformas multiplicaron o xar por moitísimo, non? Entón, a situación é nova. Isto prevemos que non fixo máis que comezar, que este é un efecto multiplicador que vai ter moitísima máis repercusión nos próximos anos, e a maneira de traballalo e a maneira de facelo é, pois, conseguir que esas grandes plataformas que teñen grandes medios, que teñen o poder económico que lle dá o gran capital transnacional, pois que teñan que crear, que teñan que producir, que teñan que dobrar, que teñan que subtitular unha porcentaxe en lingua galega, non? Porque estamos convencidísimos, ademais de todo o que se dixo aquí, que o futuro da lingua pasa por aí. O audiovisual vai ter un peso, e non fai falta explicalo nesta facultade, nin a vos que estades estudando isto todos os días. A comunicación, a proxección, xa non só da nosa lingua, que é moi importante, da nosa sociedade, de Galicia como país, pasa por aí, por ter presenza no audiovisual, e que ese audiovisual, evidentemente, o poidamos nós tanto consumir na nosa lingua propia, que é a lingua mayoritaria en Galicia, como é o galego, como que cara a fora, as persoas que están fora ou que simplemente queiran ter acceso a eses contidos audiovisuais en lingua galega tamén o poidan facer, non? Porque tamén é unha das grandes vantaxes deste sistema. É dicir, unha persoa pode ver, pois, por poñervos un exemplo, o Sabor das Margaridas en Bos Aires ou en California en galego, agora mesmo. Pero non pode ver outras moitas producións que nós nos gustaría que sí pudesen facelo, non? Entón, ese é un camiño que temos que andar. O importante tamén aquí é gañar adeptos. É dicir, todo isto, un que se dá conta en canto trata coas multinacionais, sexan do audiovisual, sexan de redes sociais, de internet, do que sexa, é que unha das poucas cousas, das poucas leis fundamentais que os moven é o número de usuarios e usuarias. É dicir, se hai demanda, eles é unha das poucas leis que obedece, que é unha lei fundamental do mercado. Se hai demanda, eles moven ficha. Se non hai demanda, podemos apoialo desde os gobernos, desde as institucións. Aquí está Enrique Monteagudo, secretario da Real Academia Galega tamén, a mesa, calquera dos que estamos aquí. Pero o que de verdade a eles máis lle influe é que haxa unha demanda social de usuarios, de clientes, do que sexa, que demanden ese produto. Por iso é tan importante coller conciencia como país e como poboación e como galegos e galegas de que temos que priorizar os produtos que están na nosa lingua, ou cando menos telos máis en consideración. Isto non funciona só para o audiovisual, tamén para os produtos etiquetados en galego, tamén para outras moitas ofertas comerciais. Pero no audiovisual, en as empresas multinacionais, é unha das poucas cousas que os move de forma inmediata, e por iso tamén eu creo que esa mensaxe vola temos que deixar hoxe aquí sobre a mesa. E a partir de aí, pois, por suposto, que tal como se
acordou no Parlamento galego por unanimidade de todas as forzas parlamentares. Dende a Xunta de Galicia apoiamos a iniciativa que levará a que o Congreso dos Deputados tome unha determinación ou outra. Non sabemos aínda cando vai ser, non sabemos aínda en que porcentaxe se vai acordar, pero de todos os xeitos hai que tratar de que sexa a maior porcentaxe posible de exixencia para estas plataformas que fan en lingua galega, porque aí xogámonos moito non só o vosso futuro laboral, como acaba de dicir Ignacio, os que vos dediquedes á produción, os que vos dediquedes ao audiovisual, por suposto, estará condicionado por esta norma estatal que vai regular daqui en adiante todas estas producións, senón tamén o futuro da lingua, non? Que é algo moi importante. Temos que estar aí e temos que estar a un nivel que nos permita xogar o partido do futuro pois en pé de igualdade coas grandes linguas do mundo e as grandes linguas do planeta. E iso pasa por ter unha presencia importante no audiovisual. Nada máis. Moitas grazas. Ben, cedolle agora a palabra a Lidia Veiga, xa presentei antes, pero tamén da nosa parte agradecer a implicación do colectivo de actores e actrices, non só no relativo a isto, senón tamén, e estes días vese na rede, a través da iniciativa Só Inscripción en Galego, do compromiso que manteñen coa lingua galega e coa propia existencia dun sector que, como ben comentaba Valentín agora, é vital para a existencia do noso país, é vital para a existencia da nosa lingua. Non hai ningún país que se pode desenvolver na actualidade sen un audiovisual potente e, por desgraza, isto é moi habitual no país, ás veces, se non é pola existencia de colectivos, neste caso como autores e actrices, estas demandas que son tan necesarias veríanse absolutamente silenciadas. Moitas veces é a sociedade, case sempre, no caso galego, a sociedade que ten que impulsar eses pequenos avances que tentamos dar todos os días, non sempre con éxito, pero tentando pola lingua galega, que ao final é a nosa propia existencia. Mais nada, se cede a palabra a Lidia, e grazas tamén por acudir a este acto. A vos por convidarme, porque para min é un gustazo poder estar aquí e falar con todas vos e con todos vos. Precisamente estaba pensando outro día como podería comezar a falar con vos e pensei, por que estou aquí? Porque me convidastedes, ao mellor por quizáis ser un pouco máis nova, non? E ter unha perspectiva un pouco máis xeracional, porque ao final parece que sempre vemos caras moito máis maiores, sen ofender para nada, porque isto non implica que non teñades unha gran bagaxe profesional e de verdad que é un placer para min estar ao lado de todos vos. Pero sí que é certo que moitas veces faltan caras novas, non? Falta mesmo ver as persoas que sí que queremos traballar na nosa lingua, que queremos traballar no noso país. E creo que por aquí haberá xente que tamén o queira facer, non? Sí ou non? Sí. Eu criei-me vendo Xabarín, e creo que tamén parte de vos podedes levantar a man os que vos criastedes vendo Xabarín. Vale, aí está a proba. Cantos de todos vos e todas vos tedes primos e irmáns pequenos que agora mesmo non teñen a posibilidade de ver o Xabarín. Isto é moi triste, porque eu tiven a sorte de criarme nun entorno familiar e de amizades galegofalante. Meus abuelos son os 4 galegofalantes. Miñas abuelas tamén, meus pais. Todo o meu entorno de amizades é galegofalante. Pero logo chega a realidade, e que a realidade que as posibilidades profesionais non están, como dicilo, quizáis ao mesmo nivel, non? Entón, aí é onde entramos todas nós e todos nós. Eu creo que temos que convencernos e temos que estar orgullosos do que somos, de quen somos, de onde vimos, do que falamos, e entender que somos, que dá para nós un pouco o legado e este, como se lle chama cando faz atletismo e pasas o testigo, non? Pois queda nas nosas mans eso. E é a nosa responsabilidade. Creo que temos que velo así, porque está ben por redes, non? As novas xeracións, que guai, Instagram, Facebook, Twitter, podemos utilizalas, pero despois tamén hai que salir á rúa. O outro día convocouse unha concentración de apoio por precisamente esta nova lei do audiovisual e estábamos moi poucas persoas e necesitamos ver caras,
Necesitamos que haya apoio en todo isto. E, ao final, cada un na súa casa fai o que quere, porque, evidentemente, pois, cada un ten as súas responsabilidades, as súas cousiñas, ao mellor non se pode, pero creo que tamén se trata de facer un pouco de traballo, de autocrítica, de saber de que maneira podemos axudar, dun xeito ou doutro, de posicionarnos e facerlle ver á xente do noso entorno o que isto significa para nós. Eu xa remato, porque isto era como unha breve introdución, pero comecei fai moi pouquiños aínda a carreira, e ao acabar a carreira comecei a traballar neste mundo, por sorte, porque por encima é un mundo moi pequeno, moi complicado, de moi difícil acceso, e é necesario ter oportunidades, e sobre todo, se temos claro que queremos traballar aquí, pois aínda máis. Porque a xente que pois, quere marchar para Madrid, que está maravillosamente ben, a xente que quere marchar para Madrid e facer vida en Madrid, atopar posibilidades tamén fora, noutros idiomas, é genial, en serio. Pero eu teño moi claro que quero facelo aquí. Entón, jova, sería guai poder facelo. E necesitamos vos, a todas e a todos. E xa está, xa paro. Ben, agora intervirá Andrés Bellas, da Asociación Profesional de Actores e Actrices da Dobraxe de Galiza, que tamén as súas reivindicacións non son de agora, son de hai tempo, e moitas delas estaban incluso contempladas no famoso Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, non? Moitas das cousas que falábamos antes, mesmo do Xabarín, todo iso non teria sido posible de ninguna maneira, ou en grande parte non teria sido posible, sen a existencia de actores e actrices da dobraxe, non? É un sector forte da dobraxe en Galiza. Moito do que vimos na propia televisión galega durante moitos anos non sería posible se non existisen actores e actrices de dobraxe, non? Mesmo hoxe notase moito a súa falta, ou ás veces non a súa falta, senón a comercialización aínda desas cousas que están dobradas, cando vemos que Xinchán xa non pode falar galego porque na plataforma onde se emite non poñen a disposición, aí pois se cadra interveñen máis factores que a propia plataforma, pero xa non se pode ver en galego. Pode nos resultar a moitos moi raro que isto non sexa posible, mas acontece hoxe. Moitos filmes, moitas series que están dobradas ao galego non están dispoñibles no mercado. Neste sentido, nós tamén queremos que a legislación debe garantir isto. Nisto, en Cataluña, parece que o teñen claro, polo menos que se pode comercializar e que se este a disposición tamén das plataformas todo aquilo que xa está dobrado ao galego. E isto, esta reivindicación tamén ia contemplada na iniciativa Xabarín que finalmente se aprobou e que esperamos que na parte que ten que ver coa televisión galega se concrete nos próximos meses, pero que a outra parte que ten que ver coa legislación estatal sexa xa contemplado na modificación da lei. Xa sin máis doy a palabra a Andrés Bellas. Sí, vale. Moitas grazas a todos e grazas por convidarme, sobre todo, a vir aquí. Non tiña eu moi claro como empezar esta intervención e ocorreuseme que o mellor xeito de facelo era contarvos un pouco a nosa historia e como chegamos ata aquí. No ano 1983, 2 anos antes de que a Galega empezara a emitir, o Parlamento galego aprobaba por unanimidade a primeira lei de normalización lingüística que recolle textualmente: serán obrigas da Xunta de Galicia fomentar a produción, a dobraxe, a subtitulación e a exhibición de películas e outros medios audiovisuais en lingua galega. O meu sector nace ao abeiro da Televisión de Galicia, porque, aparte de algunha aventura empresarial previa na Coruña a primeiros dos anos 80, a dobraxe nace en Galicia para satisfacer as necesidades da Televisión de Galicia, que ten a defensa da lingua como parte irrenunciable da súa razón de ser e da súa identidade, tal e como recolle a Lei de Creación da Compañía Radio Televisión de Galicia no seu capítulo primeiro. Aínda que naqueles tempos tamén se facían dobraxes en galego para a televisión española en Galicia. En eses primeiros tempos, a dobraxe en galego foi un boom. Falábase de dobraxe nos bares, nas casas, a xente repetía e ría nos bares do "Estás bebe da Suelen", debatía sobre o galego que se escoitaba na televisión e confrontaba e comparaba co seu gallego, pero sobre todo discutíase sobre os indios americanos. Como era posible que un indio falara en galego? Os vaqueiros estaba claro que o podían facer, pero os indios sempre falaran en castelán, ou iso era o que pensaban moitos.
Por primeira vez, como di Raúl Veiga en A lingua da ficción audiovisual, a arte ou audiovisual anticipan outra Galicia, outro mundo, porque a lóxica da ficción exixe que todos os personaxes falen galego, mesmo aqueles que na realidade non o farían nunca. Velaquí a importancia e a necesidade da dobraxe. Se me permitides engadir a min como dinamizador da normalización lingüística. E ao pouco xorde un novo fenómeno, o Xabarín Club. Imos deixar a un lado que o máis correcto, según recomendaría a Real Academia Galega, sería Xabaril, pero Xabarín está recollido no Dicionario Enciclopédico Galego-Castelán de Eladio Rodríguez ou no Franco Grande. O Xabarín, o programa infantil por excelencia, que fai que unha xeración enteira de galegos, galegofalantes ou non, se suba ao carro da nosa lingua. Nenos é galego, mozos é galego, de todas as clases sociais, do rural, das cidades. Vai a gol, lle estábamos marcando a diglosia por primeira vez en moito tempo. Da man dese fenómeno social deu un paso adiante toda a ficción ofrecida pola televisión de Galicia. Series de sona internacional, cine de estrea en televisión e mesmo programas como o Cine sen interrupcións, patrocinado por unha coñecida marca de iogures. Sí, ata as grandes marcas chegaron a anunciarse en galego. Quen non lo ia dicir? Os galegos estábamos vendo producións internacionais de primeira liña en galego, sen case decatarnos de que estaban dobradas ao galego. Xa acadaramos que fose algo absolutamente normal. A cousa parecía que navegaba co vento en popa. Cambiamos de século e no ano 2004 apróbase por unanimidade outra vez no noso Parlamento o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, no que se recollen máis de 400 medidas concretas elaboradas a partir da realidade lingüística de Galicia co obxectivo de garantir que calquera cidadán poida vivir plenamente en galego. Que lonxe queda xa o 2004 e que lonxe está aínda ese obxectivo. Poida que tan lonxe ou máis que daquela cando, mirade o que choveu, era presidente da Xunta Manuel Fraguer Ibarne. Na área referida a industrias culturais, o plan di promover a doblaxe ao galego de polo menos 10 filmes anuais, dos que presenten maiores expectativas comerciais, algo que, por certo, e a pesar da unanimidade parlamentaria, nunca se fixo. E a dobraxe atravesa uns anos de certo esplendor, constituíndose como un dos instrumentos básicos da defensa da lingua para chegar a converterse nun dinamizador cultural e normalizador do noso idioma de primeiro nivel. Pero xa o dicían Fuxan os ventos na famosa canción para escribir mañá. Neno, a vida éche moi dura, moi sofrida, despois da primavera ven o inverno. Pasaron verán, outono e chegou o inverno da crise de 2008. Unha crise que trouxo recortes orzamentarios no gasto que se destinaba á dobraxe, gasto que xa nunca se volveu recuperar. A dobraxe en galego foi esmorecendo ata o día de hoxe. Nunca tan pouco se dobrou como o ano pasado e máis este. Pero aquí seguimos. Ao longo de xa máis de 35 anos, a dobraxe nunca deixou de facer esforzos para avanzar no cumprimento da súa finalidade e mellorar continuamente na procura da esencia e da autenticidade da lingua galega. Traballo que lle recoñeceron e mesmo agradeceron as máis importantes entidades culturais do país, a Real Academia Galega no 2010 e o ILGA no 2015. Temos que ser conscientes da situación actual da nosa lingua, que perde falantes sen cesar, e da reaparición dos máis horribles fantasmas da diglosia. Se non queremos que o galego acabe sendo unha lingua morta como o latín ou unha lingua meramente litúrxica, temos que buscar alternativas. Temos que tomar medidas. En este caso, a economía non pode ser unha desculpa para non tomalas. Necesítase un maior compromiso e, ao mellor, necesítase imaginación. Non hai películas dobradas ao galego nos cines porque non hai demanda. Pois creemos esa demanda. A oferta crea demanda. Impulsemos discriminacións positivas como que o Día do Espectador os cines oferten a versión en galego. Non temos que buscar alternativas. Neste momento temos que atopalas. Hoxe, e tamén coa unanimidade do Parlamento, ábrese ante nós unha nova porta, unha nova posibilidade que temos que aproveitar. Oxalá, daqui a uns anos, poidamos falar de outra xeración, a xeración Netflix, que supoña un novo espertar para a nosa lingua e, por suposto, para a nosa profesión. Pero supoñemos que, en gran medida, os contidos ofrecidos polas grandes plataformas van chegar aos fogares galegos subtitulados. E chegou o momento de defender a dobraxe. A tradución é un mal menor. A cantos contidos temos que renunciar se non existise a traducción? Cantos dos aquí presentes poderían gozar de Shakespeare, de Tolstoi, de Molière, na súa lingua original? Non é meirande a perversión de traducir unha poesía que a de traducir unha película. Quen non precisa a dobraxe ou non a quere utilizar, estupendo.
Pero a dobraxe é unha opción, unha ferramenta que ten que estar a disposición de quen a queira utilizar. Está demostrado, e así o recolle o Eurobarómetro Especial 243, os europeos e as súas linguas, que non se aprende unha lingua vendo a televisión con versión original subtitulada. A única maneira de que ver unha película con subtítulos axude a aprender un idioma é que a subtitulación sexa intralingüística, é dicir, que o idioma falado e os subtítulos coincidan e sexan o mesmo. Por certo, que ferramenta tan boa para aprender tamén o galego, non? A tecnoloxía actual permite a emisión e subtitulación dun mesmo produto en varias linguas. Deixemos que o espectador escolla. E non esquezamos que desde as súas orixes a dobraxe está impulsada polo mercado e o 60% dos europeos xa fixaron a súa escolla e prefiren as versións dobradas. E dentro desa maioría están grupos que fan esa escolla por necesidade. Xente con problemas de visión ou de lectoescritura, que ninguén lles pecha a porta ao entretemento a estes grupos. Galicia non pode ser un territorio de exclusión. Os galegos temos dereito a ver produtos internacionais de ficción audiovisual na nosa lingua. E, se nos dan esa oportunidade, temos que saber aproveitala. Temos que escoller no menú a opción do galego, demostrarlles aos grandes monstros da comunicación que o galego tamén pode ser rendible. Se non o facemos, todos seremos un pouco responsables de que a nosa lingua, case en silencio, e moi devagar, vai esmorecendo ata quedar calada para sempre. Moitas grazas. Perdón polo rollo. Ben, se cadra a mellor maneira de mostrar que é rendível para outros é tomarmos conciencia de que primeiramente é rendível para nós como povo colectivamente, non? Moitas grazas polas vosas intervencións. Eu quería disculpar agora a Valentín García, que ten que marchar a outro acto, non marcha por ningún outro motivo, é simplemente por iso. En todo caso, agradecerlle a súa presenza aquí e pedirlle, reiterar que as unanimidades tamén se deben converter en realidades, e que, cando menos neste ámbito do audiovisual, porque estamos hoxe aquí, que esa unanimidade parlamentar se torne en realidade no que poida depender da Xunta e, evidentemente, que se fan todos os esforzos para que no Congreso dos Diputados isto sexa así en breve. Non? Moitas grazas por asistir. Desculpamos entón a túa... Ben, eu non sei se alguén quere comentar algo aquí desa propia mesa ou dese propio público. Supoño que... Bueno, Ignacio. Sí, eu quero dicir algo que non dixen antes, que hai axudas da Unión Europea para producir cine en lenguas minorizadas, como o galego. Esas axudas son moi importantes, e hai axudas a desenvolvemento e axudas a produción cada ano. E nós, Galiza, ten a posibilidade de acceder a esas axudas porque temos un idioma. Se non tuviéramos o idioma, esas axudas non podíamos acceder a elas. Castilla-La Mancha non pode acceder a esas axudas. Non sei, Castilla-La Mancha, bueno, xa sabedes, todas esas autonomías que non teñen un idioma, que é o castelán poden acceder a través do castelán, pero nós temos a posibilidade, por ter unha lingua, de acceder a esas axudas que son moi importantes para desenvolvemento e para a produción. Eso é a importancia de ter unha lingua tamén, vale? Bueno, primeiro, quero avisar aos estudantes de lingua galega que esperen que seguimos aquí. Moitas grazas por vir, pero tamén moitas grazas a vos pola vosa exposición que, como profesor que son desta facultade, creo que axuda a entender moitas cousas que é da maior importancia que o estudantado coñeza e que o estudantado reflexione sobre ela, sobre todo na liña que falastes aos profesionais do sector, de que a defensa e a reivindicación do idioma non é unha cuestión puramente ideolóxica, non é unha cuestión puramente de se che gusta máis ou menos o galego, sino que é unha cuestión que ten que ver con moito coas posibilidades de unha vida profesional, poder desenvolver unha vida profesional plena en Galicia, se así se quere, polo menos ter a posibilidade de facelo. Hai moitas cousas que comentastes que
Inda que poden soar máis ou menos, os estudantes ocórreseme que poderíades explicar un pouco máis. Non podemos facelo todo porque levaríanos moito tempo, pero unha cousa que quedou aí sobre a mesa, que creo que sería interesante que alguén de vos explicase, é esta cuestión dos produtos dobrados. É dicir, toda a cantidade de materiais que hai dobrados ao galego, que se foron emitidos no seu día pola TVG, sobre todo, non? Cal é o impedimento para que non poidan comercializarse a través das plataformas ou a través de outros medios ou a través das pantallas dos cinemas, e que se podería facer para desbloquear todo este material que está prácticamente subutilizado, non? E desperdiciado, cando podería estar circulando para deleite dos espectadores, non? Das espectadoras. Graciñas. Bueno, se me permitides que conteste, eu xa nos gustaría sabelo. Xa nos gustaría sabelo por qué. Está claro que noutros lugares, noutras linguas, conseguiron, por exemplo, que Antena 3 emitira Xinchán na lingua propia. En Galicia non se conseguiu. O sea, non se chegou a un acordo entre a plataforma que emitía Antena 3, o sea, Xinchán, que era Antena 3, e a Televisión de Galicia. Eu penso que iso é moi importante. Sería moi importante que no territorio galego os produtos que xa están dobrados ao galego, calquera das televisións que emiten dentro do territorio galego, tiveran a oportunidade de ofertar no seu menú a dobraxe en galego como un plus dentro do noso territorio. Pero iso non se fai. Pero vou máis alá. Sería importante do que falábamos antes, as películas de cine, que se dobraran ao galego. E unha vez dobradas ao galego, podías pagar a Xunta de Galicia, podías pagar a Televisión de Galicia, recuperaría parte desa inversión, dese investimento, vendéndollelo despois a outras plataformas, a outras televisións, de tal maneira que non sería un gasto, senón sería realmente un investimento. Estamos investindo en cultura, cada vez serían máis atractivos a oferta televisiva e a oferta cinematográfica que se lle dá á xente galega. O camiño parece que non é ese. Oxalá sexamos capaces de revertelo, pero insisto, depende moito de nós. Depende moito de nós, depende da sociedade exixir, pedir que queremos ter produtos tamén en galego dentro das plataformas, das televisións. Dicíao antes cando lín esta historia. Nos anos 80, a televisión española en Galicia dobraba en galego. E emitía de cando en veces películas en galego. Penso que a primeira vez que se emitiu en Galicia foise co vento, foi a través da televisión española en Galicia, non foi a través da televisión galega. Por poñer un exemplo, hai uns anos, remato xa, hai uns anos, dicía, a xente tiña normalizada o galego na dobraxe e na televisión. Víanse películas esquecendo totalmente que estaban dobradas, víanse series esquecendo totalmente que estaban dobradas ao galego. Hoxe non pasa iso. Hoxe a mocidade vólvese sorprender de atopar produtos en galego. Pasoume nunha ringleira para pagar no supermercado outro día. Había diante un rapaces e decían: oye, sabes lo que puxeron en la televisión de Galicia el outro día? El último Boy Scout. En galego, neno! Era sorprendente. O sea, despois de 30 anos dobrando en galego e de chegar un momento que estaba normalizado, todo iso perdeuse. Temos que botar unha man porque senón estamos ao cabo da rúa. Moitas grazas. Bueno, en relación ao que... Tan mal o fixen. En relación ao que acabas de decir, eu creo que é importante recalcar, bueno, sobre todo tamén co que dixo el, que en realidade sí que hai como un arquivo para todo ese contido que temos en galego, tanto de producións autóctonas como de dobraxe. Que pasa? Que realmente non é algo que este comercializado, o sea, ti tes que ir a páxinas ilegais, ou polo menos eu creo que é ilegal, vale, perdón, é que non son de periodismo, perdón. Temos que recurrir a ferramentas ilegais como son, por exemplo, os arquivos da Meiga para acceder a todo ese contido que está olvidado. Por exemplo, que dixeches ti, eu enterime este ano de que había Shrek en galego. É unha película que xa ten bastantes anos. Entón,
utilizando un exemplo, por exemplo, de Harry Potter, que é a película máis vista na televisión de Galicia, creo, van a volver a proxectar agora nos cines, pero nós tendo unha traducción que foi a máis vista na televisión de Galicia, non a imos a proxectar nos cines. E creo que é unha cousa que temos reivindicado. Eu creo que é moi importante defender isto porque é iso, temos que recurrir a ferramentas ilegais para poder ver os nosos contidos. Mira, vamos a ver, está ben eso. A dobraxe está ben, O que pasa é que a dobraxe ten un límite. O sea, o que permite a dobraxe é dobrar unha película non galega, é de outro país, vale? O sea, non son películas galegas. Entón, está ben, pero o importante é, para vós e para todos, é a produción de cine galego. O sea, a dobraxe está moi ben, pero ten os seus límites en que estás vendo, o que se está vendo é o que che está contando outro país, o que che está vendendo outro país, que está moi ben, pero nós o que temos que vender o noso, aparte de recibir o que venden os demais, vale? Eso é importante, ter claro a diferencia entre dobrar e producir. Eu creo que unha das cousas importantes é conseguir a dobraxe que se emitan películas dobradas nesas plataformas, pero conseguir que compren películas para producir en galego. Esa é a clave. Pero eu non entendo a confrontación que se pretende facer entre produción propia e dobraxe. E máis, as producións propias pódense dobrar a outras linguas para que teñan unha difusión internacional. É que estamos sempre cun dos grandes vicios que temos en Galicia, que é o parroquialismo. O sea, non podemos entender o audiovisual como un mundo completo no que cada un forma un pequeno gran que vai xuntando unha morea. Non é contraposta a produción propia coa dobraxe. Igual que non é contraposta que Lidia actúe na televisión en galego con que eu dobre un personaxe dunha serie americana en galego. Non ten nada que ver. Facémonos grandes xuntándonos, non criticándonos uns aos outros. Eu non estou enfrentándome ca dobraxe. O que estou dicindo que a dobraxe ten os seus límites. O sea, a dobraxe está moi ben. O que establece a baixada de orzamentos da Televisión de Galicia nos cartos que dedica a dobraxe nos últimos 15 anos. En todo caso, parece relevante que aquí o motivo do debate de hoxe non é tampouco confrontar nin a dobraxe coa produción, senón que como galegos e galegas, digamos, do punto de vista colectivo, a Mesa como organizadora tamén e promotora destas iniciativas, non ten interese en que as dúas cousas teñan visibilización. Bueno, primeiro, o problema que existe no acceso a financiamento dun lado e do outro, é que non é nada contraposto, non todo o contrario. Temos que mostrarnos o mundo, mostrarnos entre nós, a nós mesmos, non? Que fan as producións propias, contar o que somos e quen somos, como somos, e logo iso expolo o resto do mundo, non? E logo tamén ter acceso a producións internacionais na nosa lingua. En todo caso, na lei vai entrar a debate todo isto. E o xusto e o necesario é que todo isto se contemple na legislación. No caso que comentaba agora o profesor Montagudo, claro, na cuestión da dobraxe, influen varios elementos. Entre eles, que non se chegan a acordos de comercialización, que non tiñan por que ser ás veces non se tiñen por que poñer en primeira fila, en primeiro nivel. Entre outras cosas, porque a Televisión Galega, que encarga as dobraxes, ten un servizo público que é indiscutível porque está na propia legislación que a regula. Isto se cadra vai ser obxecto de debate na propia lei audiovisual e na propia lei do audiovisual de Galiza cando haxa que renovala con motivo desta lei xeral do audiovisual. E con respecto á cuestión das producións propias, está claro que se vai obrigar as plataformas de emisión de contidos a financiar unha parte das producións do Estado español, o galego non pode estar excluído diso. Porque ás veces falamos dun problema de demanda de galego, pero o problema de inicio, ou xa de orixe, desde hai moitos anos, desde hai décadas ou desde hai séculos, é que o problema do galego non é un problema de demanda, é un problema de exclusión da oferta.
está limitada a oferta de galego. O caso do que estamos falando agora, do anteproxecto de lei audiovisual, cando di que é obrigatorio financiar producións en español, ou obrigatorio que o español tiña presenza nas producións de dentro ou de fora que se vayan a emitir nas plataformas por streaming, é un caso de que o español é obrigatorio, o resto é opcional de quen o financie. Nos consideramos, penso que todas as persoas que intervimos hoxe aquí, que o galego debe estar nunhas condicións de igualdade mínima, non? Debe estar contemplado nuns termos igualitarios, porque o galego, falando en termos exclusivamente lingüísticos, non é menos lingua do que o español. E os galegos, como pobo, non somos menos tampouco do que son... Se o señor de Albacete ten dereito recoñecido a que a súa cultura teña reflexo tamén nas producións audiovisuais e a poder ver producións foráneas na súa lingua, un galego ten que ter exactamente o mesmo dereito, porque somos igual de humanos, porque somos igual de cidadáns, porque temos unha lingua que tan lingua como calquera outra do mundo, non? E algo que está recoñecido, antes falaba do folleto, pero claro, o gaélico existe, ten recoñecidos dereitos, pódese ver filmes en gaélico, pódense ver filmes dobrados ao gaélico, e iso está disponible en Netflix. Por que o galego non? O islandés, hai o caso recente da primeira ministra de Islandia que se queixou públicamente de que Disney Plus non facía nada en islandés e Disney Plus inmediatamente puxo a disposición contidos en islandés, non? Con unha lingua moitísimo menos falada que o galego. Non é un problema de demanda, é un problema de oferta. Sí. En relación a todo isto, a ver, aquí en Galicia somos moi minifundistas, eso é verdad. Os marcos que estean no seu sitio e cada un a veces mira demasiado para o seu. Neste caso, creo que ten que ser todo o contrario, porque o importante é que, como comentades vos, hai oferta, que a xente teña posibilidades de ver, de escoitar, de entender, de verse identificado cas historias de aquí. Entonces, eu quería comentar tamén en relación a todo o que estades dicindo agora, por exemplo, cun exemplo que está ahora mismo na televisión de Galicia, é que a Lei de Santos, na serie na que eu agora tive a oportunidade de traballar, é a única serie de ficción que está habendo nestes momentos na Canle, unha Canle pública que todos pagamos e a única serie de ficción que existe nestes momentos. Si nos vamos quizás 4 ou 5 anos para atrás, máis ou menos quero lembrar que había sobre tranquilamente 5 series de ficción á semana, ben da fora dobladas, ben de aquí producidas pola televisión de Galicia, coproducidas, é dicir, hai realmente cambios reais que están sucedendo, que podemos ver. Non só hai unha sola ficción en galego nestes momentos na televisión de Galicia, sino que a poñen ás 11:30 da noite, é dicir, unha hora que para a xente que programa isto debe ser unha hora maravillosa, pero evidentemente isto non fai que a xente poida vela. A min cheganme mensaxes de xente, pois, non de Albacete, pero de outros sitios de España, da fora, de Bos Aires, que ven a Lei de Santos, que ven series en galego, pero que, por riba de non poder velas, porque, bueno, as horas son as que son e ali non teñen esa posibilidade, o que ven sendo a plataforma que teñen online na televisión de Galicia non funciona como debería de funcionar. É dicir, é un auténtico desastre. É así. Ti entras, tes que mirar con lupa onde hai unha pestaña que pon en series, entras e aparecen os capítulos descolocados, tarda media hora en cargar o capítulo. É dicir, non hai posibilidade tampouco de que a xente que non pode vela a esas horas intempestivas, pois a vexa despois noutro momento. Entonces, claro, tamén hai que asumir as novas realidades. As novas realidades son que agora mesmo o espectador está en outros sitios, ao mellor non está solo na canle aberta, tamén está nas novas plataformas. Eso tamén creo que é un marco que deberían de mirar e de cambiar, porque evidentemente tamén é ben certo que os contidos da televisión de Galicia están moi enmarcados en un certo espectador, non? Que debería de mirarse para que fora pois apta e que houbera posibilidades de contidos tanto para xente máis nova, como para nenos, como máis para adultos, non? Pero isto é un pouco a pescadilla que se morde a cola, porque se non hai cartos,
non se pode producir, non se pode contratar dobladores, non hai posibilidades de que haya contido de diferentes xeitos e é unha cuestión de que hai que revisar moitísimas cousas que están collendo moitísimo polvo e que estamos deixando que collan polvo e creo que ese é o punto, non? Eu sobre esta última cuestión tamén o que non sabemos na mesa despois da iniciativa Xabarín precisamente é que a Televisión Galega vai renovar a súa plataforma online, a OTT, bueno, vai crear esta OTT 2.0 e ainda saía o sábado pasado no país, e en todo caso isto anunciará a Televisión Galega, terá que facelo cando vai a facer nos o que se nos di desde o goberno galego, cando menos, non desde a televisión, e que vai ser no primeiro semestre de 2022. E esta información saía o sábado no país, e, en teoría, esta nova plataforma vai renovar todo isto. En todo caso, estaremos na mesa, porque, cando menos, atentos, na medida en que tamén, pois isto saía un pouco da propia campaña do Xabarín, e que foi un mandato do Parlamento Galego, no que nós somos corresponsáveis como promotores dese acordo, non? A responsabilidade non é nosa, pero é de estar vixiantes tamén e de chamar a vos e a calquera cidadán ou cidadá a que se mobilice e actúe e procure estar atento ou atenta a estas cousas, non? Porque ningún avance para a lingua galega se produciu até hoxe sen actuación da sociedade. Os avances non viñeron habitualmente dos poderes públicos. Mesmo, non sei, se Ignacio pode facer filmes é porque ten un público e ás veces a niveis de que el mesmo se ten que facer as promocións sin ningún tipo ou con moi reducida a súa institucional en comparación con moitos outros filmes, non? Bueno, esas son desgrazas que temos como país, mas tamén temos a vantaxe de que somos un país que se move tamén polas cousas. Eu penso que se nós nos movemos para que esta plataforma sexa realidade, para que o audiovisual teña presenza, para que exista dobraxe, bueno, para todo o que precisa a nosa lingua, que ao final é o que precisamos nós tamén colectivamente como povo, que a dignidade mínima que calquer outro ten, podemos conseguilo, non? Pero é preciso que esteamos activos e activas na defensa disto. Eu non sei se Ignacio quería comentar algo. Marcos, eu quería preguntar unha cousa. Perdón, sí. É que digo porque precisamente quería preguntar yo a Ignacio, porque unha das cousas que está dispoñendo sobre a mesa xusto é a cuestión da resposta do público, da demanda e tal. Eu creo que Ignacio ten unha experiencia moi interesante aí que contar con respecto a Asmorga, que foi unha película que estivo nas pantallas de cinema, que tivo unha boa resposta do público. Creo que podía ser interesante que nos fixeses unha pequena reflexión sobre o que foi a experiencia da Asmorga, da súa difusión, da súa acollida, tamén especificamente a relación co galego, non? Sí, a Asmorga, o sea, bueno, nos en todas nosas películas, desde Prado Longo, vou facer unha pregunta. Quen viu Prado Longo? Mira, xa hai unha xeración que non viu Prado Longo. Prado Longo foi unha película que rodamos no 2008. Creamos unha forma nova de promocionar cine, en este caso cine galego. Foi un éxito porque estivemos como 6 meses de promoción percorrendo toda Galicia, íbamos por las mañás centros de ensino, nos daba tempo para 4 centros de ensinos cada mañá, despois polas tardes asociacións de veciños, para que o venres que se estrenaba en cada cidade foran ao cine. Foi unha das películas que enchemos os cines, e unha das películas non é Harry Potter a máis vista é Prado Longo, na Televisión de Galicia. Leva con 10 pases, leva máis de 500.000 espectadores, vale? Eso podes verlo nas estadísticas da Televisión de Galicia. En Asmorga dimos outro salto, porque para min o cine está unido desde a idea que ata como vas a chegar aos espectadores e espectadoras, porque o cine é fundamental chegar a xente, non? Na Asmorga non podíamos facer promocións de 6 meses porque tiñamos actores xa moi importantes que xa tiñan películas, cando terminamos de rodar xa empezaban a rodar outras. Carra Lejalde, que acababa de facer os 8 apellidos vascos, Morris, Antonio Durán Morris ou Miguel de Lira. Entón diseñamos outra forma de facer promoción, que foi empapelar toda Galicia
autobuses, vallas, valados, mupis, en todas as cidades, non? O sea, foi unha das publicidades máis grandes que se fixo no país. Ningunha produción norteamericana fixo ese despliegue publicitario que a Esmorga. Despois os actores logramos estar de días por todas as cidades facendo a promoción e a súa vez creamos algo novo, estamos falando de 2014, que implicara a R en ese momento, e todas as rodas de prensa que facíamos en cada cidade se conectaba directamente, esa é a primeira vez que se facía, directamente con institutos na provincia de Pontevedra, con todos os institutos, ou en A Coruña, cando estaba na Coruña, Ferrol. Foi unha das grandes promocións. Eso é fundamental para si queres encher os cines. Por dicirvos, a Esmorga aguantou 15 semanas nos cines. O sea, logramos desplazar a películas norteamericanas e seguiu a Esmorga nos cines. Vale? Para nós é fundamental a promoción. Despois, se a película chega, moito máis, porque unha película, tú podes facer unha publicidade moi grande, pero se non funciona boca a boca, despois dese fin de semana, a película cae. Entón, se funciona boca a boca, entonces ese sí que é unha publicidade impresionante, pero para conseguir o boca a boca tes que encher ese primer fin de semana os cines. E iso logramos lo que a Esmorga, despois funcionou boca a boca, por iso aguantamos 15 semanas, non? Eu creo que cada produto tes que pensar. Nos agora estamos con outra película que é María Soliña, que é a última película nosa, que é outro concepto totalmente diferente, porque cada película, cada produto tes que pensarlo de diferente forma, non? Tivemos o gran problema que o día 15 de maio do ano pasado íamos estrenar María Soliña nos cines, pero pecharon as salas. Imaginade para unha produtora como Vía Láctea Filmes que despois da inversión, todas as débedas cos bancos, que pechen os cines, que a posibilidade de ingresos. Entón, foi unha crisis total, pero decidimos facer algo e darlle un volco a todo, non? Que é levar a película cine na rúa e autocines. Levamos desde fai un ano e 4 meses, percorremos 172 concellos de Galicia, norte de Portugal e Zamora, con máis de 50.000 espectadores. Levamos a película a concellos como Baltar, en Ourense, que está na montaña, bueno, a cantidad, 172 concellos. Creamos 40 autocines, os primeiros autocines que se crearon en Galicia. Foi un éxito, e iso posibilitounos algo importante, chegar, o sea, eu penso que agora o cine xa non só funciona a sala. Agora hai que levar o produto a xente, hai que desplazarse aos concellos, hai que ofertarlle, e se o traballas ben, ao final, nas proyeccións, en casi todos os concellos había cantidad de xente, vendo, ademais de todas as idades. Eu creo que agora temos que reinventarnos. O cine e o galego ten que reinventarse se queremos seguir contando nosas historias e queremos seguir falando o noso idioma e que as xeracións futuras sigan falando o idioma. Temos que reinventarnos. E nos, en cada produción, o sea, nos estamos conseguindo con toda esa estrategia, estamos conseguindo cantidad de espectadores e espectadoras nas nosas películas. E agora, que eso é outra, lle dimos a volta a todo, o día 26 de novembro, a película María Soliña chega aos cines, despois de ter 50.000 espectadores, máis de 50.000 espectadores detrás. Chegamos aos cines agora. Vamos a estar en todos os cines. En Santiago estamos nos Numas, estamos nos Compostela, o día 3 de novembro. Pois eu creo que debemos, co galego tamén temos que reinventarnos, non? É o que estamos intentando facernos con o noso cine se queremos seguir contando historias e seguir facendo cine en galego. Unha última cuestión, porque xa... Ben, bos días, celebro moito a ocasión de escoitar
falar do audiovisual en galego, folgo-me ben de escoitarvos todos, e eu quería contar unha historia de produción audiovisual, de produción cinematográfica. Pois pegar o... Sí, bos días, que celebro moito a ocasión de escoitarvos, que me folgo ben de poder falar do audiovisual galego. Penso que non só nos compre que a Lei Xeral do Audiovisual recoñeza a diversidade e pluralidade lingüística do Estado, senón que penso que Ignacio Vilar ten moita razón a hora de falar de produción audiovisual do galego, porque o que nos compre tamén é unha mellor lei e unha nova lei do audiovisual galego. Eu quero contar unha historia de produción audiovisual e de cinema. É unha historia que igual alguén lembra, porque é dunha película de uns 46 anos de Wim Wenders. Eu non sei cantos vistes películas de Wim Wenders. Podemos ver, puidestes ver o mellor O ceo sobre Berlín, ou puidestes ver algunhas das películas estadounidenses de Wim Wenders, París, Texas, que fixo unha major con Nastasia Kinski, ou Tokyo Ga, pero antes houve moitos outros filmes de Wim Wenders. Alicia nas cidades. Eu refírome a unha película que se chama No transcurso do tempo e que conta a historia de dous amigos que son distribuidores de cinema. Nun camión, non? Levan aquelas latas cos rolos cinematográficos e hai un momento no que eses dous amigos chegan a unha vila pequena de Alemanha e falan cun proxeccionista, cun dos homens que proxecta os filmes. E o home que proxecta os filmes di que están distribuindo fundamentalmente filmes vellos alemáns e melodramas estadounidenses, películas de accións estadounidenses. Entón, nun momento desa película, que se chama No curso do tempo, porque os amigos van distribuindo eses filmes que son xa predominantemente estadounidenses, o que di, están a colonizarnos o subconsciente. É dicir, a cuestión do audiovisual non é únicamente lingüística. A cuestión é, pois, por exemplo, de indumentaria, de que comen os personaxes, que fan. Moi ben. Hoxe nós podemos falar de filmes de Wim Wenders e lembrar películas que fixo este grande director alemán en Estados Unidos, en Tokio, en moitos outros lugares. Hoxe, ao falar de cinema alemán, o mellor algúns lembrades a Rainer Wenders Fassbinder, non? O que fixo Querela, o que fixo moitas outras películas. O meu nome é Ali, unha película sobre os prexuizos contra os inmigrantes que xa se filmou en Alemanha nos 70. Hoxe, o mellor, ao falar de novo cinema alemán, algúns pensades nos filmes de Margaret von Trotta, con toda a súa perspectiva feminista, ou pensades en Volker Schlöndorff, que fixo adaptacións como, por exemplo, O tambor de folla de lata, do premio Nobel Günter Grass. Pero non habería todo ese cinema alemán de Margaret von Trotter, de Rainer Werner Fassbinder, de Wim Wenders e de moitos outros, sen que alá polos anos 60 un conxunto de cineastas mozos que polo de agora só fixeran curtametraxes, que fixeran un manifesto que foi o manifesto de Oberhausen, un manifesto que promoveu o xurista, o teórico da esfera pública, o tamén produtor de televisión e o director cinematográfico Alexander Kluge. E Alexander Kluge, que acababa, bueno, pouco despois ia gañar o León de Ouro en Venecia con unha película que se chamaba Adeus ao pasado, pois Alexander Kluge, xunto cos de Oberhausen, o que pediron é que houvese unha nova lei do audiovisual en Alemanha que non favorecese únicamente as subvencións públicas de cobertura estatal, é dicir, para toda a federación, non do Estado de Hesse e de Hamburgo, porque xeralmente esas leis só de cobertura estatal eran as que aproveitaban as grandes produtoras transnacionais ou estadounidenses. Eles o que quixeron é que houvese unha lei para que os bávaros tamén puidesen facer que aparecese Baviera, para que aparecese Hesse. Así que eu creo que o que está reclamando Ignacio é unha cuestión que non só ten a dimensión nacional que ten o gaélico. O gaélico mantense hoxe en programa de dobraxe porque ten o recoñecemento estatal da República de Irlanda. E o irlandés, que ten outro número de falantes, tamén ten recoñecemento estatal. En Galicia, en primeiro lugar, temos un grande desleixo do goberno coa lingua. E isto que fai que hoxe a televisión de Galicia non só non favoreza a produción de algún tipo de programas, senón que desatenda totalmente a cuestión da transmisión lingüística.
A Televisión de Galicia hoxe non nos ofrece series como Serra Moura, Matalobos, ofrece nos programas retrógrados como Casamos, e que ademais non hai cuidado lingüístico, ou, poñamos por caso, paga moito por un programa que se chama como Land Rover. Sí? E fíxense, en Land Rover é un programa no que os chistes son sempre de portugueses, parodiase mal en portugués, son chistes de mulleres de certa idade, de xente de clase obreira que está grosa, non hai nunca un chiste sobre un financeiro, non hai nunca un chiste sobre un gobernante, non hai nunca un chiste... Non, hai unha perspectiva efectivamente reaccionaria, ¿sí? Prexuizosa, respecto de mulleres, a respecto de traballadores, a respecto dos países veciños, e, ainda por riba, o estilo lingüístico é un estilo tamén de desprezo, non con respecto a precisión, o cuidado, mesmo a inteligencia ou a gracia lingüística. E o que fan é remedar e imitar un castelán con marcas moi determinadas, madrileñas. En Madrid, efectivamente, hai agora un dos centros de producción ou anuncios, senón que vai haber un centro de producción de Netflix. Netflix, como moitas plataformas na actualidade, sí, o que fan é un audiovisual que é eminentemente mercantil. Ese audiovisual pode filmarse, pois, por exemplo, en Hawái. De feito, moitos estudosos, como, por exemplo, Robert Wilson, Vivaldi Zanayek, explicaron que pasou nesas illas do Pacífico en Hawái cando, sobre todo, en fin dos anos 70, aquilo se convertiu nunha especie de plataforma de filmación para moitas produtoras estadounidenses. E é que, pois, resulta que unha grande parte do Hawái se convertiu xa, efectivamente, nun lugar no que non só se dedicaban ao turismo, senón a unha filmación que non tiña nada que ver co país. Entón, a hora de falar do audiovisual, nos podemos falar dunha maneira eminentemente mercantil. E a hora de falar de produción mercantil, o que queren as grandes produtoras é, efectivamente, que cada produto que fan teña cada vez máis espectadores. Así que hai unha produción audiovisual que o único que quere é o gregarismo. Esa produción ten un modelo indiscutible, por exemplo, en Avatar, a película que se lanzou estratégicamente... Non, remato, señor, levo anos traballando sobre isto e celebro ter ocasión hoxe. En todo caso, este debate vai continuar... Acabo, perdón, acabo. Avatar lanzase estratégicamente en decembro de 2013 e Avatar, como filmou algúns planos en Nova Zelanda, tiña un apoio de 40 millóns de dólares de Nova Zelanda. E Avatar tivo o éxito que tivo porque só en promoción de publicidade directa gastaron 140 millóns de dólares, moito máis do que se gastou en poñer os cartéis de Esmorga, obviamente. Entón, nós, efectivamente, necesitamos, está moi ben, celebro moito, que a Lei Xeral de Audiovisual recoñeza a diversidade e a pluralidade lingüística, pero necesitamos tamén, en Galicia, que se promova unha lei de audiovisual nova, como se promoveu en Alemanha unha lei federal nova que recoñecía, porque efectivamente é importante non só dobrar producións comerciais, senón ter producións propias. É importante que se poidan promover as producións talentosas que se están facendo hoxe e que farán Penso que hai problemas de tempo das persoas que están aquí. Como hai un problema de tempo, quero lembrar que en Galicia a lei de audiovisual ten producións en galego e producións con contidos galegos. E isto de producións con contidos galegos é o que exemplificou tamén Ignacio Vilar. É dicir, que se nunha película hai algúns planos nos que se ven unha paisaxe galega, hai algún autor ou algún membro do reparto, entón poden recibir axudas. E algunhas veces recibiron máis axudas. Houbo partidas, houbo orzamentos superiores para eses filmes que ian ter 4 planos en galego, que para filmes feitos en galego. Entón, discúlpeme, perdoe. É dicir, creo que xa que a ocasión foi esta, e eu hoxe cedín máis de unha hora de docencia, sería cortés que vostede non insista en que eu remate como xa fixen. É simplemente por cuestión de que hai persoas na mesa que teñen que marchar. Vamos, pido disculpas tamén pola interrupción, non era a miña intención interrumpir, que foi unha intervención moi interesante tamén da nosa parte, da Mesa para a Promoción Lingüística. Nos con este tema imos seguir
Esperamos ter máis oportunidade de debater non só isto, senón máis cousas que hai alrededor disto, tamén en relación a unha lei audiovisual galega que terá que vir unha vez se aprobe esta cuestión, e en todo caso este é un primeiro paso que estamos dando para algo que se vai comenzar a debater seguramente no mes de xaneiro, que nós chamamos a todo o mundo a estar atentos, tanto as persoas do sector como as persoas que poden estar interesadas directa ou indirectamente, sobre todo persoas galegos e galegas en xeral. Isto é unha cuestión que é central, como ben se acaba de comentar agora, e nós organizaremos máis actos como este aquí ou noutros espazos, onde teremos a oportunidade de falar máis e esperamos que haxe un movimento moito máis grande, moito máis dinámico do que está habendo a favor disto, porque é algo que é trascendental desde moitos puntos de vista. Mais xa para rematar, agradecer a presenza aquí de todas as, de Ignacio, de Lidia, de Andrés, de Valentín García, que tivo que marchar tamén por problemas de axenda, e rematar así tamén, que hai que animarse a actuar, porque esta maneira tamén de mudar as cousas. Mais nada, e moitas grazas a todos e a todas. Sí, quero facer unha pregunta. Quen de vostedes coñece Filmin, plataforma? Filmin. Vale. Non, porque aí podese ver todo, prácticamente a maioría do cine galego, en galego con subtítulos. O sea, das 26 que hai disponibles agora mesmo, 23 están en Filmin, do dato que dei ao comezo.